Conta atrás para mercar as conservas de azul de Portosín. A confraría comezará a comercializar sardiña en 3 preparacións, en aceite de oliva picante e afumada. Darlle un valor engadido ao produto pesqueiro local e seguir impulsando este sector. Son dous dos obxectivos cos que traballa o patrón maior de Portosín, Isaac Gaciño, cunha iniciativa que está a piques de converterse en realidade. Trátase da creación das conservas azul de Portosín, proxecto que está xa moi avanzado. Están a puntos de sair xa á venta, donde empezará aquí no mercado, no Concello de Porto do Son, a dar a primeira promoción activa. Bueno, están no etiquetado, e queremos que en breve estarán listas para o mercado para poder degustalas. De momento si as fomos entregando a varios eventos nos que fomos para que a xente os probara e quedaron totalmente contentos. Creo que vai ser un produto do cal vamos a estar moi orgullosos, xa que está moi ben elaborado. A comercialización é o que nos está levando un pouco máis de tempo, xa que queremos ter o volumen de conservas suficientes como para suministrarlle a todas as superficies. Os barcos de Portosín pescan diferentes especies de peixe azul, pero a primeira conserva será dun produto moi característico. Vamos con as sardiñas, que é o noso plato fuerte, o plato estrela daqui da cofradía de Portosín, en tres modalidades. Sería en aceite de oliva picante e afumada. A cala afumada creo que é a que máis vai a salir, xa que ten un sabor moi profundo a sardiña afumada, da cal non hai ninguna cousa parecida que se poda comparar. Son conservas que se elaboran de forma artesanal. A fabricación delas leva bastante tempo. Empezamos ca sardiña e según veamos que é favorable, ou se non é favorable, pues, temos que parar, pero se é favorable a comercialización e a degustación dese produto, seguiremos con o noso segundo plato, que sería o xurelo, que da mesma maneira se facería e creo que sería fundamental. E sinala que xa están fabricadas Sobre 15.000, 20.000 latas feitas xa de cada produto, é dicir, da picante, da afumada e da oliva. E así creo que este mes estará listo xa a etiquetación e a exposición ao público. Este proxecto está a piques de ver a luz, pero a confraría ten unha nova proposta para reflectir e destacar máis se cabe o traballo dos profesionais do mar. E de feito eu xa falei con algún armador para o mismo peixe que se colle no mismo barco, que é do azul de Portosín, dos nosos socios, poder poñer etiquetado ca foto do barco e a trazabilidade do produto, para que esas mismas serían unhas edicións limitadas sobre 5.000, 6.000, 7.000 conservas, das cales serían exclusivamente dese barco. Garantízase que o peixe desa lata é dese barco. Por lo tanto, para que outros compradores non podan comprar ese peixe porque lles fai falta para a elaboración da lata, incrementase no poder adquisitivo da empresa. Gaciño agarda que a finais deste mes de xuño xa estean no mercado as primeiras latas de azul de Portosín.